que ten a andaina do outono, porque a nivel de todo Galicia e fora de Galicia tamén consta que hai andarines que veñen a andaina do outono e que lles gusta a todo o mundo. Polo tanto, pois, felicitar ao club por esta iniciativa e porque sigamos por moitos anos máis. Este ano vai a ser unha andaina peculiar, como foi hai 3 anos, verdad? Por desgracia, é unha andaina que volve ardido a un monte asolado polos incendios, pero bueno, temos que mostrarlle tamén eso a ciudadanía e a xente que ven de fora que sufrimos estas desgracias periódicamente e que aí está, por lo tanto tampouco podemos escapar delas, así que pois pedirlle á xente que disfrute e que seguro que van a pasar ben. Xa me dixo algún que ademais algún que é andarín potente, me dice, joder, outra vez 1200 metros ou 1300 de desnivel, pero bueno, que eu creo que a xente está preparada.